Unha trintena de relatores e asistentes, entre eles os xefes de cirurxía dos 7 hospitais públicos galegos, veronse cita en Monforte de Lemos para tratar os progresos e investigacións sobre o cancro de recto. O alcalde de Monforte e presidente da Deputación inaugurou a xuntanza do Grupo Galego de Coloproctoloxía, auspiciada pola Sociedade de Cirurxía de Galicia, SOCIGA. José Tomé salientou o traballo de médicos e investigadores que permite avanzar na prevención e curación da doenza. A reunión de consenso celebrouse esta fin de semana no Parador Monfortino, coa presenza do presidente de SOCIGA, José Conde, o coordinador do Grupo Galego de Coloproctoloxía, Alberto Parajó, e o coordinador do simposio.